para que vos poda dar de alta como creadoras de curso en Moodle, tes que primeiro crear unha conta no Moodle. Para elo tes que acceder aquí ao Moodle de probas, e no Moodle de probas, aquí en grupo D, premes en grupo D, vas a acceso, intentas acceder. Cando teñas xa creada a conta, accederás por aquí. Agora, como non a tes, vas crear unha conta nova. Entón, creas a conta nova, cubres os teus datos, pon unha contraseñal, un enderezo, tes que repetir o correo, o teu nome, o nome que sea o teu verdadeiro para que eu sepa quen eres, un apellido, a vila unha cualquera, e o país, pois tes que seleccionar un. Seleccionas o que queiras, pero seleccionas España, case mellor. E darlle a crear a miña conta nova. Darlle a continuar, e a min xa me chega no Moodle, eu xa vexo que ti solicitache conta, e a continuación te autorizo e che achego unha mensaxe para que o saibas.